Moi boas, Mister. Me imagino que hoxe con un mal sabor de boca, con un resultado no que a verdade foi nunha das últimas xogadas do encontro. Fálame un pouco como viches ti o encontro e como ves o equipo para as vindeiras xornadas. Boas tardes. Sí, mal sabor de boca. A verdade é como nos vamos, pero bueno, o encontro moi disputado, un equipo que nos esperaba en tres cuartos, esperando a que tivéramos unha pérdida e ter un contragolpe, aproveitar a súa velocidade. Teñen 4 xogadores, bueno, arriba moi rápidos, son bons, xa sabíamos. Bueno, estivemos relativamente controlando o partido bastante ben. É certo que na primeira metade teño unha ocasión moi clara que Coque intervén en dúas accións seguidas, que bueno, que está moi ben, pero bueno, nós empezamos a generar juego, a conectarse. Purroa tardou un pouco máis do que queríamos en entrar no partido, mete un golazo no minuto 25, creo que é, ou así. Bueno, se pon o partido de cara. Eles continuaron co seu plan de partido, fixeron, a verdade, fixeron moi ben, fixeron un partidazo, seguiron, non se viñeron arriba, non nos deixaron espacios, bueno, por dentro seguían cerrando ben nuestras líneas de pase. Chega cerca do descanso a xogada da expulsión deles, que, bueno, último home, Gamarra vaise contra o porteiro, agarran, expulsión, bueno. Nada, con 10, 1-0, falamos no descanso que estábamos tendo demasiados erros individuales, que non era un tema táctico, sino máis ben en errores individuales que estábamos cometendo, despexes hacia dentro en vez de hacia fora, último home saltando a apretar e deixando igual ao libre atrás, non estábamos concentrados. E bueno, os dous goles deles veñen de errores claros e individuales. Isto é un xogo, é normal, a veces pasa. Nada, pois nos dan a volta ao marcador e despois pois a remar. Tivemos 4 ou 5 ocasións de gol, metimos unha e 2-2. Dentro do encontro, ao haber rematado, sí que se viron caras moi serias, con sabor incluso a derrota, que as caras que tiñan os xogadores. Vindeira xornada, outra xornada final complicada, pero vamos falar un pouco porque o tema dos resultados hoxe, se chegara a facerse o plan de partido que hubiera no Asiste, se hubiera salado encima da UD a un punto do Racing Violés. Bueno, xa a todo o mundo lle custa ganar en terceira división, relativamente eso nos dá máis igual. O que nos fastidia é que ter un partido na casa que o temos de cara e que se nos escapen 2 puntos, porque a realidade é que se escaparon 2 puntos. Non podemos cometer esos erros, porque custa moito meter gol, custa moito definir as áreas. Al final é un partido que estamos xogando con un home máis toda a segunda metade e te meten 2 goles, non pode ser. Non podemos encaixar 2 goles na casa contra 10. Eso son errores. Nós queremos xogar, queremos arrisgar, pero hai en ciertas zonas que evidentemente non podemos facelo. Hai que seguir confiando, evidentemente, isto non pasa nada, pero hai que aprender. Temos que aprender destos partidos, temos que aprender destos erros, que a veces cando non estamos tan ben, pois mira, vamos 1-0 gañando na casa, estamos con un home máis, pois non hai que suicidarse, nos suicidámonos. Pero bueno, é fútbol, é un xogo e temos que aprender. Nota positiva de hoxe, regresa Caraván, un xogador que xa sabemos a importancia que ten tanto dentro do vestuario como fora. Como viches no día de hoxe? Sabemos que ainda lle falta coller ritmo tras esa larga lesión, pero vamos a sacar como nota positiva de hoxe. Ben, a ver, Caraván é un dos mellores centrales da categoría. É certo que é difícil entrar sendo defensa nun partido xa comenzado, frío, bueno, pero estivo ben, é certo que xogamos contra 10, pero bueno, entrou ben, entrou tamén ben Sergio, que estábamos tendo problemas co seu extremo esquerdo, entrou moi ben, bueno, os cambios son para iso, son para mellorar. Ahora temos todo o equipo, temos que volver ao que pasaba na primeira volta, que, bueno, os cambios nos daban e nos aportaban moito, pois, bueno, hoxe non estiveron mal, ningún dos que entrou, é o bo que temos. Se estamos todos, somos un bo equipo. Ahora veñen 2 xornadas fora da casa, a primeira visita a Barbadás, a última vez que nos enfrentamos a eles foi o ano pasado na última xornada, onde o equipo non gañou,
pero bueno, é unha temporada nova, é diferente a situación. Como ves o equipo de cara a ese encontro e despois, claramente, o encontro do Silva? Sí, temos dúas salidas ahora fora da casa, complicadas as dúas, son dous campos de sintético, dous campos de reducida dimensión, pequenos, campos de moita disputa, moita lucha, que é difícil ter a posesión do balón, bueno, temos que adaptarnos. Xa nos adaptamos noutras veces, pero temos que saber que son partidos de guerra, son partidos de duelos, de ganar disputas, de atentos ao segundo balón, de ser inteligentes, bueno, xa o fixemos máis veces, pero temos que saber que é o que temos que facer, senón vamos perder. Xa para rematar, un mensaxe que lle queras dar á afición? Gracias por vir hoxe, pensábamos que iba a facer mellor tempo, a verdad, fixe un frío tremendo, bueno, a grada estaba chea, bueno, que vamos seguir mellorando, vamos seguir traballando, intentaremos non ter esos erros, gañar e seguir sumando puntos. Moitas gracias. A ti.